Ben, pois como dicía antes, imos dar comezo a esta sesión extraordinaria onde o único punto da orde do día é a aprobación provisional do Plan Xeral de Ordenación Municipal. Entendo que estamos diante dunha oportunidade que se plantexa a esta corporación para avanzar de maneira firme no documento máis importante que a nivel urbanístico nos podemos dotar un concello. Por facer lembranza, este plan recolle o traballo de varias corporacións realizando ano a ano, mandato a mandato, as tarefas que ian correspondendo desde que alá polo ano 2009 se escolleu o que é o actual equipo redactor que nos ven acompañando até hoxe no que se presenta, se cabe, despois do seu debate, o documento para aprobación provisional. O obxectivo evidente é sustituir as actuais normas subsidiarias que están presentes desde o ano 1985 no planeamento de Rianxo. Desde entón pasaron moitos anos de traballo de diferentes corporacións, lembramos que estamos prácticamente falando de 38 anos, 38 anos. Longos anos, evidentemente, de traballo, de recursos, nalgún momento, incluso, creo que foi en dúas ocasións, se non me lembro, incluso quedando ás portas do que hoxe pretendemos que é a aprobación provisional. Por iso, con este proceso, queremos culminar dunha maneira positiva para que quede esta ferramenta que, se non é unha ferramenta que pecha, senón que vai abrir unha serie de posibilidades de desenvolvemento ao concello. Hai un equilibrio no rural e no urbano, hai tamén sentido común e pés no chan da realidade poboacional de Rianxo e dos seus recursos naturais, pero tamén ten a suficiente dose de ilusión de dar oportunidades para medrar armónica e sustentablemente o municipio. O Plan Xeral, despois de que no ano 2009-2010 aproximadamente se escollese a empresa redactora, aprobouse inicialmente nunha sesión tal como a hoxe o 30 do 10 do 2014, nun pleno do Concello. Levouse a exposición pública ese plan, aprobado inicialmente, unha exposición que tivo 3 meses, o sea, foi o máximo casi permitido, con vontade de chegar a todos os recantos e dar sobradamente o trámite de información pública. Desde entón, desde esa data do 30 do 10 do 2014, esa exposición pública de 3 meses, presentáronse diferentes alegacións das que darei conta a seguir, e o traballo continuou desenvolvéndose con diferentes trámites diante de outros tantos informes, aproximadamente 30 filtros de outras administracións. É o que está facendo o plan desde que se presentou a súa aprobación provisional, axustarse ás diferentes leis que ian aparecendo. Sucesivas preguntas plenarias ian preguntando que pasaba co plan, que non continuaba o seu camiño a partir do 2014, e a resposta sempre foi a mesma. Estábamos pasando eses trámites das diferentes administracións, até 30 informes de outras tantas administracións acompañan este plan xeral, que se presenta para aprobación provisional, todas dando, de alguna maneira, a súa opinión, as súas ordes ou os axustes que había que ir acometendo, agardando tamén por 2 informes ou 3 importantes que eran os dos servizos técnicos do Concello. No medio colleunos algunha lei, especialmente afectou a Lei 2/2016 do solo de Galicia, donde unha disposición transitoria, en concreto a segunda, prevía que para aqueles planes xerais aprobados inicialmente antes de 2016, que era o noso caso que aprobamos inicialmente no ano 2014, nos permitía facer unha adaptación e seguir adiante coa tramitación. Pero tamén houbo, a última delas, esta lei do solo, tamén obrigaba, a unha vez pasados os informes, tamén facer unha nova planimetría, un novo deseño dos planos,
que sin varialos sí que ten outras medidas, un pequeno apartado para que se dilixencie e poña en cada unha das follas que van constituir os planos a subvención da Xunta a este plan, e tamén que está avisado polo servizo, neste caso, de Secretaría do Concello. O camiño que se pretende seguir a hoxe, como dicía antes, é un camiño de continuidade, é darlle continuidade para que a Xunta aprobe definitivamente, se así o considera o plan. Hai tamén algún informe que hai que remitir unha vez tamén este aprobado a Costas, que quere ter tamén unha das súas últimas palabras, e sobre todo é dar pé a que xa se traballe nun proceso que, como durou tamén entre 15 anos aproximadamente, pois haxa tamén a posibilidade de volver a traballar sobre el e desenvolver o que está planeado dentro, que son plans parciais, plans especiais, diferentes actuacións para determinadas zonas, sobre todo as zonas pois máis de desenvolvemento urbano. Entre outros obxectivos, o plan, e estar baixo un plan de ordenación, implica que se melloren a concesión das licencias con criterios máis claros en superficies. O plan agora ten unha planimetría pois moitísimo máis detallada, que evita pois, os bloqueos que se facían antes polo mero feito de que os planos que se manexaban non tiñan sequera os límites precisos que nos permitiran seguir e ver onde remataba ou se iniciaba unha finca. Evidentemente, abre tamén a dar novas posibilidades de modificacións puntuais, trocos, ampliacións, etc. etc. Mellora, como dicía hai un momentiño, a planimetría. Abre posibilidades de xestión de zonas, expandindo urbanísticamente e administrando as cesións para crear un patrimonio municipal do solo. Con esas melloras, permite acceder a equipamentos e espazos públicos para o lecer, para o deporte, para o desenvolvemento sociocomunitario, para a mobilidade. Desbloquéanse conflitos e impulsan novos viais que favorezan unha nova mobilidade no Concello. Crea eses espazos para equipamentos básicos para Rianxo. Facilita algo que tamén é moi demandado neste momento, a creación de vivenda pública de protección oficial, ben de alugueiro ou ben de compraventa. Prioriza, tal como marcan as leis, a compactación dos núcleos e favorece o medre global partindo dos asentamentos existentes, identificando a totalidade dos núcleos para expansión ordenada. Hai toda unha serie de marco legislativo que non vou referirme porque están formando parte, como a Lei 2002 de Ordenación Urbanística, a Lei 6-2007, medidas urxentes en materia de ordenación do litoral, 6-2008, medidas urxentes en materia de vivenda e solo, a modificación a través da 15-2004 da Lei do 2002, a Lei de avaliación de determinados plans e programas no ambiente e, como dicía antes, unha das máis importantes é a última Lei 2/2016 do solo de Galicia. Como dicía antes, a capacidade que prevé este plan é de 3.594 vivendas, con equilibrio do rural e urbano, entendendo que Rianxo é un concello que debe expandirse, que ten capacidade e ten desexo e vontade de expansión. E daí esta proposta que se fai de 3.594 vivendas que está apoiado pois, nun medre sustentable, correcto e entendendo tamén diferentes realidades como é a do parque empresarial ou algunha outra que entendemos pode dar lugar a que se defendan estas actuacións. Tamén con perigos, porque, por exemplo, un dos elementos fundamentais agora no que son a aprobación dos plans é a capacidade tamén de abastecementos de auga. Algo que xa está tamén, de alguma maneira, influindo nas diferentes empresas que se queren asentar no polígono, que tamén están obrigando a ter un suministro garantido. Canto máis, 3.594 vivendas novas. Hai que defendelas tamén sustentablemente dentro do plan. As alegacións nestes 3 meses que se presentaron foron 1.346. 1.346, con diferentes tipoloxías. Hai 535 cambio de alineacións, paso de rústico urbano 510, modificación de parámetros de aproveitamento 75, cambio de solo urbano urbanizável 62, solo consolidado non consolidado 58 e de elementos patrimoniais que estaban
mal situados 12. Destas alegacións e o resultado xeral do proceso, un proceso eminentemente técnico, aquí quixemos tamén ser moi rigurosos e que tivesen, sobre todo, un componente técnico fundamental, evitando posibles filtracións, evitando tamén que houvese presión nin sobre o equipo redactor, nin tampouco sobre as persoas que constituímos a comisión do Plan Xeral ou os mesmos concelleiros. Buscouse que fose o equipo redactor en quen tivemos, xa digo, escolleito por outra corporación, mais que mantuvemos e co que compartimos esta andaina. Ben, do proceso e do resultado xeral que se van incorporar ao plan, hai un 64%, desas 1.364. Aceitadas totalmente o 31%, aceitadas parcialmente o 33%, e xa hai un 64%, o que nos dá 861 das alegacións incorporadas total ou parcialmente. E se rexeitan 484, por meramente razóns técnicas. Como dicía antes, moitas delas son, ás veces, de cousas que non se poden atender por toda a legislación que desde o ano 2002, que era, de alguma maneira, a última das leis que facía necesario modificar esas normas subsidiarias de 1985. Estas alegacións aceitadas, total ou parcialmente, forman parte xa dos planos do plan, polo tanto, cando se poñan a disposición xeralizada, cando estean convenientemente cuñadas e preparado o expediente para remitir a Xunta, subirase á páxina web, manteránse uns planos tamén no Concello e dará pé tamén para que a xente vai a ver esas aceptacións, esas alegacións aceitadas, non? As rexeitadas van ser obxecto tamén dunha contestación individualizada para que surtan os efectos oportunos. En xeral, esta aceptación dun 64% das alegacións implica un medre importante do parque de vivendas que, como dicía, está establecido en 3.594. Por mencionar só un dato, no núcleo rural pasaron das que estaban previstas no plan que aprobamos aquí no ano 14, 1.191, pásase a 1.457. E o mesmo pasa con solo urbano consolidado, de 848 a 1.003, o mesmo pasa con non consolidado, de 386 a 505. É dicir, hai unha importante aumento de superficie para que medre o chan. O chan urbano medra desde a aprobación inicial 20 hectáreas máis, un 10%, o rural aumenta un 12%, 36 hectáreas, de 304 a 340 hectáreas. E algo tamén importante, que despois eu creo que tamén convén mencionar sempre, que o plan, como dicía antes, permite pensar nun Rianxo que necesita equipamentos, que necesita áreas deportivas, que necesita máis zona de aparcadoiro, que necesita determinados equipamentos sociais e que salirán de aproveitamentos urbanísticos da man da estrategia que coa veciñanza se estableza. E tamén hai algo que tamén é importante, que busca tamén que se cree vivenda de protección oficial, porque é a que, cuns prezos taxados e uns prezos regulados, permite acceder a boa parte da poboación a unha vivenda, senón en propiedade, si en alugueiro. Este, en xeral, un pouco a previsión e as grandes cifras que prevé o planeamento, que prevé o plan xeral. Como dicía antes, este proceso continúa e a idea que temos a partir da aprobación e do debate que se dea hoxe seguiu o seu camiño, por mencionar algúns das administracións públicas que afectaron isto: o Ministerio de Interior, o Ministerio de Facenda, Industria, Enerxía e Turismo, a Subdirección Xeral de Planificación, Ministerio de Fomento, a DIF, Administrador de Infraestructuras Ferroviarias, a Dirección Xeral de Sustentabilidade da Costa, Secretaría de Calidade Ambiental, a Violación Ambiental do Informe de Solos Contaminados, o Instituto de Estudos do Territorio, Augas de Galicia,
Conservación da Natureza, Desenvolvemento Rural, Axencia Galega de Infraestructuras, Dirección Xeral de Patrimonio, Portos de Galicia, Consellería de Cultura e Ordenación Universitaria, Facenda, etc., etc., etc. Tamén a Deputación Provincial da Coruña, o Concello, todos os concellos limítrofes, Catoira, Lousame, Boiro, que foron quen de achegar as súas propostas, porque tamén obrigado dirixirnos a eles para esta actuación. Daí que se traia esta proposta con varios puntos, que sería o primeiro, aquí está, na proposta de resolución, vistas todas estas antecedentes, sería resolver as alegacións presentadas durante o período de exposición ao público, cun número de orden que obra no expediente. Están divididas as alegacións estimadas por número de orde e por número de rexistro, identificados polo número en ambas as situacións. As alegacións estimadas parcialmente tamén por número de orde e por número de rexistro, e tamén as que o Plan Xeral dá satisfacción total e parcialmente. Inclúe tamén un apartado cuarto de desestimación, tamén con ese mesmo ordenamento, por número de orde e número de rexistro. Tamén se sinala unha serie de alegacións sobre os que non procedía a resolución por non ter o contido propio da alegación e que afecta a un número moi pequeno das alegacións e que forma parte do expediente. O segundo punto que se somete, o segundo acordo, sería aprobar provisionalmente o Plan Xeral de Ordenación Municipal para que siga, como dicía antes, o seu camiño a Consellería competente en materia de urbanismo, que é quen vai ter a última palabra, así como tamén o que vai emitir con carácter previo costas da Xunta. O cuarto sería remitilo á Dirección Xeral de Sostenibilidade da Costa e do Mar a través da demarcación de Costas de Galicia para emitir o informe dando cumprimento ao que ten informado. O quinto sería notificar este acordo ao Ministerio de Economía e Facenda en relación aos bens da súa titularidade que teñen no término municipal. E, por último, sexto, levar a cabo cantas actuacións sexan necesarias para dar cumprimento previsto na normativa e acordado nesta proposta. Dito isto, pasamos a darlle entrada a cada un dos grupos para que se pronuncie ou non sobre a súa pertinencia e a aprobación. Entón, comenzan pola voceira de Cidadáns. Boa tarde, grazas, alcalde. No. Voceira de Cidadáns. Paréceme un tanto surrealista que a 2 horas do inicio da campaña electoral estemos nun pleno extraordinario para aprobar o pexón. Só me faltaría aprobar os orzamentos e tal cual unha película dos Irmáns Marx. Eu quero un pexón aprobado, pero feito ben, e co consenso de toda a corporación municipal, non así. En cifras que tanto lle gusta a vostede, señor alcalde, fixéronlle falta 12 anos de mandato dende que iniciou, 1422 días dende a toma de posesión da corporación que aquí estamos. 2 dedicacións exclusivas e 3 parciais para chegar agora aquí in extremis. O 6 de decembro do 22, nun artigo da Voz, poñía que sobresaía o caso do pexón de Rianxo, que se rixe polo documento de xullo de 1985, non do 95, como dixo vostede, o máis obsoleto de toda a provincia da Coruña. Nese mesmo artigo dicía vostede, señor Muiños, que estaba moi avanzado. Disto xa pasaron 17 meses e 17.000 euros máis que houbo que aportar por o cambio de formato dos planos. E de repente, como se viñase unha fada madriña, coa súa variña aparece vostede este pleno para aprobar o pexón, sen ter en conta as 480 alegacións que resultaron negativas. Isto vai a quedar moi chulo nos dípticos. Supoño que a carón da estatua que colocou nas Malveiras, que o señor alcalde se congratula foi o maior logro destes 12 anos de mandato. Para min, isto non é máis que unha herdanza envelenada para ambos os dous futuros alcaldables do goberno bipartito. E eu pregúntome, a señora Mari Carmen Figueira vai non aprobar? Vai dicir ao seu futuro candidato do seu partido? Porque cito palabras textuais súas. Pexón sí, pero non así. Rianxo necesita dun pexón acorde cas necesidades actuais.
necesita analizar o futuro urbanístico dende unha perspectiva actual e non ca do 2014. A premura non leva a un correcto plantexamento na toma de decisións. Outra dúbida que teño é: unha futura concelleira do bipartito que forma parte da nova lista do PSOE dou por feito que se vai en postos de cabeza é porque está a confianza del. Vai votar a favor de algo que o seu futuro líder está totalmente en desacordo? O bipartito leva 4 anos burlándose da oposición co tema do pexón, dando largas en canto largas e largas para non facernos partícipes del. Saben que é o peor de todos, señores do bipartito? Que non levan 4 anos burlándose só da oposición e dos que nos depositaron a súa confianza, senón de todo o Rianxo, tanto dos que votaron a oposición como os do grupo do goberno. Se queren aprobalo, apróbeno vostedes. Eu non fui un partícipe no pexón e tampouco vou ser desta chambonada. O meu voto vai a ser en contra. Ben, voceiro de Rianxo en Común. Grazas, alcalde. Boas tardes a todos e a todas. Xa se fixo un percorrido por todos estes anos de tramitación do Plan Xeral de Ordenación Municipal do Concello de Rianxo dende a súa aprobación inicial en outubro do ano 2014, polo que prescindirei de facela tamén eu en beneficio da brevidade, aínda que hai que subliñar o feito de que certamente o proceso para dotarnos dun pexón non se iniciou, nin moito menos, nese momento, senón que xa antes de caeron outros proxectos impulsados durante os anos de maiorías absolutas do Partido Socialista, cun custo para as arcas municipais de algo máis de €500.000 ás que antes se aludía. Todos estes anos de enorme traballo e inxentes cantidades de recursos consumidos poñen de evidencia algo que coido que non se nos escapa a ningún dos presentes: a innegable necesidade de dotarnos dunha vez por todas dunha ferramenta que nos permita, por fin, deixar atrás as normas subsidiarias de planeamento aprobadas o 11 de xullo de 1985, ás que antes tamén se facía mención. Como saben, o artigo 25.2 da Lei 7/1985, 2 de abril, reguladora de bases do réxime local, atribúe aos municipios, entre outras, as competencias en materia de urbanismo, entendendo como a estas o planeamento, a xestión, a execución e a disciplina urbanística. Un instrumento das corporacións locais para dar cumprimento á dita competencia é, de maneira fundamental, o Plan Xeral. De maneira resumida, o Plan Xeral é un instrumento técnico básico de planificación urbanística no que se establece a estrutura territorial do municipio e que contén a estrategia de actuación que dá como resultado un modelo de organización e crecemento dos espacios urbanos e unha estruturación dos usos do solo no conxunto do municipio, mediante a clasificación destes e a regulación das actividades compatibles coas categorías establecidas na devandita clasificación. Trátase, pois, dun documento determinante para un territorio, posto que deseña o municipio do mañá e determina a estrategia ou estrategias para chegar a él, sinalaba antes tamén o señor alcalde. Un documento destas características debera ser aprobado con maior grado de transparencia e consenso posible, aínda sabendo que, lóxicamente, sempre haberá quen vexa os seus intereses particulares afectados. Evidentemente, o plan que hoxe se somete á aprobación provisional foi sometido ao preceptivo trámite de exposición pública, senón non estaríamos hoxe aquí. Pero entre o que é preceptivo dende o punto de vista normativo e o que é desexable dende o punto de vista da transparencia e dese consenso necesario, hai un treito. Someten hoxe a votación un documento que os grupos de corporación, cando menos o que eu represento, non coñecemos ao 100%, e iso é inasumible. O fin é importante, como dixen, pero os medios son fundamentais en democracia. Fíxense, no verán do ano 2016 xa se coñecía o ditame da empresa redactora a respecto das máis de 1000 alegacións presentadas polos veciños e veciñas no trámite de información pública. Daquela, anunciaba o señor alcalde que esperaba aprobar o pexón a comezos do ano seguinte, do ano 2017, previa avaliación da corporación das correccións que habería que facer sobre o texto inicialmente aprobado. Algo semellante anunciaba o señor alcalde na prensa aló polo outono do 2018, anunciando que o segundo paso será reunir a Comisión Especial encargada do seguimento do Plan Xeral para que as valore, referíase ás alegacións, antes de que o documento pase de novo polo Salón de Plenos. Non foi unha errata ou unha mala interpretación da periodista que redactou a noticia, pois dende o primeiro minuto desta legislatura manifestóusenos que iso ia ser así, que teríamos ocasión de valorar o documento ao completo, incluídas as alegacións, e iso non pasou. Non cabe duda que a proposta de aceptación ou rexeitamento que a empresa formula estará técnicamente argumentada, faltaría máis. Pero é que nós non coñecemos nin o contido do alegado, nin poidemos formular o noso propio criterio sobre as mesmas. Dicía outro día o señor Ángel Viña, un dos redactores do pexón ao respecto das obrigas das administracións locais en materia de urbanismo,
Estamos, pero non somos. Referíase ás moitas competencias que se atribúen sin ir acompañadas de recursos. Esa é a sensación que hoxe temos. Estamos, pero non somos. Non se nos fixo partícipes deste documento, para o que hoxe se nos pide o voto afirmativo, aínda sen deixárnoslo ver ao 100%. Referíase antes o alcalde que coñeceremos as alegacións cando se suban á páxina web, en todo caso, despois do pleno de hoxe. Houbo tempo tamén para explicar case porta por porta as implicacións do plan, as malas, evidentemente, pero tamén as boas, facendo tamén, na medida do posible, aos veciños e veciñas partícipes do documento. Dísenos que o Pexón veu ao pleno tan axiña como foi posible, e iso non é de todo certo, dado que o Pexón se trae prescindindo desa labor previa fundamental para nós e que requeriría seguramente duns días máis. Recoñecílles o outro día certa tristeza e frustración e volvo a recoñecela. É unha pena que acabe así a legislatura, é unha pena tamén que acabe así o Pexón sen ese consenso posible, pero foi a decisión que vostedes tomaron. Nós mantemos o mesmo sentido da votación expresado xa na comisión previa. Nada máis e moitas gracias. Voceira do Partido Socialista. Boa tarde a todos e a todas. Eu traía preparado, e por suposto vou a manterme na miña línea, porque unha das cousas que eu intento é pasar as miñas palabras, o que eu boamente entendo, que escoito aos técnicos, e creo que basicamente estamos diante dun trámite, mero trámite, no que se non queremos que morra este documento, como xa fixeron referencia, que houve varios intentos, pois o nosa obriga, e digo que neste momento somos estes que estamos aquí sentados e temos unha acta de concelleiro ata que esta legislatura termine, as que temos a competencia de, se queremos ou por responsabilidade, aplicar a nosa responsabilidade e dicirlle a este documento que entendo eu que ben está aprobado inicialmente na data que foi, todo ese periplo que tuvo que pasar, que entendo eu que foi técnico, porque por moito que nós miráramos e dixéramos e quixéramos que pintaran por ali ou polo outro lado, tería que ter despois ese, como lle chamo, corsé que lle permita que todos eses informes sectoriais estén aprobados favorablemente, como é o caso. Entendo que por responsabilidade a voceira de Cidadáns fixome aí unhas preguntas. Eu neste momento estou actuando, ou estamos actuando, como Grupo Municipal do PSDG-PSOE de Rianxo, e por Rianxo, e pola responsabilidade que entendemos que temos neste momento, creemos que debemos de seguir dándolle o impulso para que siga. Decimos, e decides ben, que necesita un documento canto antes, que ao mellor non é o que nos gustaría a todos, por suposto, outro que se presentara tampouco sería do agrado de todos, porque, entre outras cousas, tense que cumplir a normativa. Eu quero entender que, dende a aprobación inicial, que ten a aprobación do pleno daquela, e agora que entendo que esta aprobación provisional ten que estar mellorada, porque ten 861 alegacións atendidas parcial ou totalmente, pois a nosa obriga é dicirlle, mira, pois antes dixéramos que era este, agora este, a ver se chega a definitivo, que é a competencia da Xunta, quero que a xente saiba que ten que ser a Xunta a que dé a súa aprobación definitiva. E despois desa, ainda non morreu ninguén, porque se realmente hai persoas aquí que poden entender que hai unha zona na que podría ser plantexada de outro xeito ou o que sea, pois pódese ali, mediante un plan parcial, que polo que eu teño entendido, ten o mesmo procedemento que un pequeno, supoño, non será tan complicado porque non abarca tanto territorio, e ali podes facer as modificacións que queiras. Co seu procedimento de exposición pública outra vez, alegacións e todo. E, mentres tanto, o resto do territorio de Rianxo, que sí pode estar sendo guiado urbanísticamente por ese documento, pois ten unha seguridade xurídica e pode facer o que a súa vivenda ou o proxecto que tiña pensado. Porque eu quero que poñamos as luces largas e vexamos que hai xente que está desconforme, pero hai outra moita xente que está esperando para que isto se afirme e poda desenrolar o seu proxecto de vida. Hai xente con 40 e algo de anos que nós temos visto aquí, estaban esperando polo Pexón porque queren que teña e que lle digan se sí, se non, e se poden actuar, se non terán que buscar outro planeamento. Eu teño que pensar nesa xente, ou deberíamos de pensar nesa xente. E non estamos non pensando na xente que non está de acordo, porque xa lles dixen, no momento en que sea definitivo, será os que teñan que ter a acta aquí, os que deberán de decir, bueno, pois sí, vamos a desarrollar eso aí e vamos a facer como sea ou como naquele momento se plantexe da mellor maneira. Seguro que se me olvidan cousas, pero eu digo que por responsabilidade
É eso. Simplemente, quero, se isto sirve para que os demais persoas de Rianxo que non están aquí, que saiban que estamos diante dun trámite provisional. Outra cousa que xa se me esquecía, que por moito que sepa a xente como queda ahora o provisional, pois que sepan que isto tampouco é firme ainda. Hasta que veña definitivo, isto non é firme. Para que lle vamos a decir á xente e formar esperanzas, se fora o caso, e despois da Xunta veña e ainda teñan que modificar e a xa cambiar? Pois eu creo que non adiantamos nada. Eu creo que a transparencia, sí, por suposto, pero neste caso en concreto, eu creo que o proceso técnico que houve entre a aprobación inicial e a aprobación provisional foi de acordo á normativa, e se as alegacións tiñan encaixe, sí, e se non, non. E incluso, ao mellor, esperemos que non, ao mellor ainda da Xunta nos van a dicir, mira, ustedes aquí foron moi xenerosos, a verá que, por eso que entendo, e debemos de entendelo todos, que é un trámite para que isto siga, e se algún día é definitivo, e despois xa se estudiará. Nada máis, o noso voto vai ser a favor. Ben, voceira do Partido Popular. Boas tardes a todos. O Grupo Popular entende que non existen motivos de convocatoria dun pleno extraordinario para a presentación de maneira urxente do Pexón, un día antes da campaña electoral. A parte disso, non se dou resposta ás alegacións presentadas todas polos veciños. Non se dou publicidade ao plan que hoxe se presenta unha vez aceptadas algunhas reclamacións. En reunión ca veciñanza se indica algo así que era ilegal mostralo. Por outro lado, dende o 2014, as necesidades do pobo e os veciños cambiaron. Mais despois dunha pandemia, estáse vendo que a xente prefire irse ao rural. Por último, a Lei do Suelo de Galicia, no seu artículo 87, di, e leo textual: los instrumentos de planeamiento urbanístico, con todos sus documentos, tanto si se encuentran aprobados como durante su tramitación, serán públicos, pudiendo consultarlos cualquier persona en todo momento en el Ayuntamiento. O noso voto é en contra. Gracias. Voceiro do BNG. Moitas gracias, moitas gracias. Bueno, eu vou intentar, na medida das posibilidades, responder a unha serie de cuestións e a unha serie de preocupacións que seguro están, pois, que un pouco que motiva que estedes aquí, que estemos a propia corporación aquí e que estemos aquí, efectivamente, como se di, e a pesares de como se di, nun período ou próximo a un período electoral. En primeiro lugar, a importancia. A importancia xa foi dita. Eu non vou a estenderme máis na importancia. Estamos residos por unhas normas do 85, non temos plan xeral, e dos poucos concellos que está sin plan xeral. Entón, a importancia ninguén a pon en cuestión, pero hai algo importante que aquí non se dixo e que se falou do equipo redactor, pero que o equipo redactor falou, e falounos a todos os que estábamos aquí. E dixo, se non se aproba o plan xeral, se non se aproba nesta sesión, antes ou despois das eleccións, non importa, pero se non se aproba, di, o plan xeral ten ao redor de 20 informes sectoriais. Non lembro o número, pero 20 informes. De quenes? De carreteras, de estradas, de medio ambiente, de, un montón de informes. Eses informes teñen unha validez limitada. Que quere dicir? Que se isto se demora, os informes non valen e hai que volver a pedilos. E se hai que volver a pedilos, dixo dúas cousas. Unha, os informes teñen validez limitada. Outra, a normativa do CHAN cambia. E se cambia de xeito sustantivo, pode invalidar todo o que temos elaborado. Entón, a importancia é, primeiro, efectivamente somos conscientes de que o documento é moi importante. Pero olvidamos, e iso tamén é importante, que este documento tan importante ten unha validez limitada, ten unha validez temporal limitada. É dicir, se pasa tempo, o tempo que cesa, e os informes perden validez,
ou unha normativa de chan nova se incorpora, o documento non vale. E hai que reiniciar todo o proceso. Todo o que está ahora elaborado hai que reinicialo. Entón, a importancia está no documento, pero tamén está no momento no que estamos, e en asumir a responsabilidade dese momento. En decir, efectivamente, é un proceso que ten eivas, seguro, errores, seguro, pero non nos cabe duda de que este documento é importante para Rianxo. Se é importante, asumimos a importancia do momento tamén, que non o dito vías, dio o señor redactor do plan. E di, bueno, o que acabo de decir, non? Despois está claro, bueno, pero o plan xeral, que é o que plantexa? Que cousas plantexa? É dicir, en que me pode afectar a min de xeito que me poda facer daño? O plan xeral, o que plantexa e o que plantexa, e así non lo transmitiu tamén o redactor, quédome sin, necesito augas, tedes. Perdón, pido perdón. Moitas gracias. Moitas gracias, Raquel. O seguinte é, bueno, pero este plan xeral a que responde? O plan xeral responde á propia dinámica de Rianxo e dos seus núcleos. É dicir, o plan xeral non está inventando nada, está intentando consolidar o crecemento dos núcleos, do que as áreas urbanas de Rianxo, Asados e Taragoña, e dos núcleos. Pero que iso o plan non pode inventar, porque iso é algo físico que está no territorio. E o plan o que intenta é ordenar todo eso e deseñar todo eso. É dicir, o plan non está plantexando nada que vaya a perjudicar a Rianxo, que nos vaya a perjudicar a nós personalmente, ao contrario. O que está intentando é toda esta dinámica de vida urbanística, pois darlle, digamos, darlle forma documental e darlle forma en planos, non? Iso é o que intenta o plan. E ademais diso o señor alcalde, o plan prevé que poda ampliarse o que é o parque de vivendas de Rianxo en 3.500 vivendas. É dicir, estamos falando de que o que ora temos construído, as vivendas que ora están construídas, se podan ampliar hasta 3.500. Eu non teño agora datos das vivendas que se construíron nos 10, nos 20 últimos anos, pero estou seguro que está moi lonxe desa cantidad. Entón, o plan está pensado para impedir o crecemento, coartar o crecemento, non, ao revés. Está pensado para mellorar ese crecemento, para que as distintas áreas, os distintos núcleos podan medrar e podan consolidar o seu medre. E os propietarios que teñan propiedades nos núcleos, nas áreas, podan dispoñer deses bens, efectivamente, para o seu aproveitamento urbanístico. Entón, nada raro plantexa o plan. E nada raro plantexa, e así o entendeu a xente en 2014, que non hai ningunha sola alegación a asuntos estruturais do plan, asuntos fundamentais do plan. O redactor dinos, en que consistiron as alegacións? Pois as alegacións consistiron en alegacións aos deslindes, aos lindes. Que quere dicir eso? Pois eu teño unha finca aquí e o plan xeral remata aquí, a ver se a delimitación pode ampliarse un pouco máis, que é totalmente lexítimo e é algo que é correcto pedir, pero non se está plantexando nada fundamental a respecto da ordenación do plan no que as alegacións. Nas alegacións son melloras que teñen que ver cos deslindes dos núcleos rurais, cos deslindes do que é o chan urbano e cos deslindes dos viais. Os viais teñen unha afectación
de 15 metros, 20 metros, 50 metros, e claro, eu, lóxicamente, se estou afectado, o que pido é poder construir e que esa afectación sexa menor. Non? Aí é onde están as alegacións. As alegacións non son a nada que diga é que estades facendo un plan malo, que estades facendo un plan mal a Rianxo. Non, non. As alegacións están dicindo, home, aquí que está afectado por isto, a ver se podo construir. Iso é o que plantea as alegacións. E desas alegacións, e claro, e aquí tamén se dixo, e eu quero lembrar que en reunión o señor Ángel Viñas explicou cales eran os criterios de atención ás alegacións. E os criterios eran ampliar o máximo posible as áreas urbanas e os núcleos. E ampliálos de acordo con un parámetro que está definido pola Xunta, pola Consellería e pola normativa. De acordo con ese parámetro que ele explicou, eu tampouco lembro exactamente, pero ele dixo, de acordo con ese parámetro, ampliáronse hacia o máximo tanto núcleos rurais como chans urbanos. Os criterios de atención das alegacións sabémolos. As alegacións concretas non as sabemos. Non as sabemos porque as alegacións concretas, as alegacións de cada un de vós, non son de deliberación política. Non son para deliberar Rianxo Común, Cidadáns, o Bloque, o PSOE, o Partido Popular, que nos parece a respecto da vosa alegación. A alegación vosa é unha alegación que ten que ser atendida por o técnico que foi quen as mirou, quen as estudiou e quen dixo, bueno, pois pode ser ou non pode ser, pero non pode ser obxecto de debate entre os que estamos aquí. O que é a vosa alegación, a vosa preocupación, non pode someterse a debate polas sensibilidades que estamos aquí. Non ten sentido. E isto foi a razón de que os dous intentos anteriores fracasaran. Falouse aquí que houbo dous intentos de sacar adiante un plan, non? Sabedes onde naufragou eses intentos? Nas alegacións. Sabedes que lle custou eso ao Concello? €500.000. €500.000. E nós podíamos ter un plan aquí, se podíamos ter, hai 20 anos podía haber aquí un plan, pero non o hai. E por que non o hai? Efectivamente, por o que se está dicindo. Non, é que as alegacións temos que miralas, velas. De todas as alegacións ides ter coñecemento e resposta. Ides ter coñecemento e resposta das alegacións e da resolución das alegacións que propuso o redactor, non? E esas alegacións, a resolución, vos poderedes facer recurso vía contencioso, vía judicial, vía como sexa. Vale. Entón, bueno, digamos, os criterios das alegacións coñecémolos e tamén entendemos que as alegacións non son de deliberación nosa. Ese é o asunto principal. Pero hai outra pregunta. E logo xa se pecha todo, xa non hai máis alá, xa o plan xa está. Non, señor. Unha vez que a Xunta de Galicia lle dé aprobación ao plan, iníciase o proceso de levar adiante o plan. E iníciase o proceso de, se for o caso que houbera erros importantes e que nos o detectáramos, pois de corrección deses erros. O Concello pode corrixir eses erros de iniciativa e a primeira instancia. Non pode o Concello dicir, oye, pois mira, efectivamente aquí hai un erro, pois iso corríxese. O plan xeral é un documento que está vivo, que non se remata unha vez que se aprobe. Nós
e que o aprobe a Xunta. Entón, estamos, o que decía antes, estamos nun momento importante polo que temos entre mans, pero nun momento importante tamén, porque se agora non lle damos aprobación, corremos o risco de que ocurra cos outros 2 intentos anteriores. É dicir, que o plan non vaya adiante e que haxa que volver a facelo. E eso supoñería, pois, efectivamente, que ese instrumento que necesitamos para ordenar o que é o urbanismo do Concello, pero para ordenar tamén todo o que é os investimentos do Concello, que non o teñamos e que teñamos que volver a facelo. Entón, por responsabilidade dos grupos de goberno, efectivamente, porque parece que os grupos de goberno os que somos conscientes de que hai risco de que isto non se poda levar adiante, non? E por responsabilidade, efectivamente, nos traemos este documento aquí, independentemente do día e da data de cando o redactor o rematou e non lo entregou, traémolo aquí e para darlle o seu apoio e para tramitalo á Consellería a Consellería e a Xunta, non? Para que a súa vez a Xunta lle dé aprobación definitiva e xa as distintas persoas que aleguen podan coñecer cal é o resultado da súa alegación e, no seu caso, pois, actuar según vexan máis convinte. En definitiva, o Bloque Nacionalista Galego, xunto co PSG-PSOE, que está no grupo de goberno, imos a apoiar este plan xeral e facémolo na certeza, Dios mío. Sí, nervioso e tamén con algo de sequedade, pero non pasa nada. Estou na certeza de que estamos facendo un servizo importante para Rianxo. E ese é o motivo que nos trae e que nos leva a traer isto ao pleno e a sacalo adiante para que vaya a Xunta de Galicia. Nada máis e moitas gracias. Non sei se quere intervir algún concelleiro máis. Se non, pecharía o turno. Eu quero dicir que comparto esta idea de que estamos diante dun plan que abre un camiño, que dá posibilidade a que se comece a traballar desde o minuto 1 na súa reforma e no seu cambio, de ser o caso, para ir incorporando unhas alegacións que eu tamén quero manifestar, que as alegacións as que non se aproban responden estrictamente a criterios técnicos e de aplicación dun marco legal que non é o noso, dun marco legal que nos é imposto. Porque cando se delimitan os núcleos rurais é porque hai unha fórmula que establece a Xunta nas diferentes leis que di o que debe ser a expansión do núcleo rural. Iso é así, porque senón a nós que máis nos daba, en vez de 1.500 por rural, meter 2.000 ou 3.000 ou por vano 7.000, pero que marque eses límites foron os documentos da Xunta e son as leis da Xunta. Esta proposta está perfectamente adaptada aos tempos, porque do ano 2014 até hoxe as leis da Xunta non fan senón restringir a capacidade que temos de construir. A cousa cada vez vai decaendo a máis. É dicir, desde unha maneira de entender o urbanismo moi expansiva, onde cada quen facía o que lle petaba no seu sitio, foise reducindo progresivamente. Hasta as últimas leis da Xunta, que afortunadamente esa do 2016 pudemos acollernos a unha transitoria, porque senón teríamos aínda máis limitado o medre de Rianxo. E donde elementos como é a captación da auga do Ulla pode dicir que unha empresa se instala ou non nun parque empresarial, ou que unha urbanización vai adiante ou non. Agora, iso mírano, e son decisivas os informes de suministros de augas para tirar para diante destes proxectos. Pero que, ainda así, estamos falando de 3.500 vivendas. Estamos falando dunha barbaridade de vivendas que hai que xustificalas, que houbo que defendelas.
E as alegacións, oxalá, pudéramos decir ao 100% que adiante. Así como lle dixemos algunhas que para adiante, e cando houve este último informe de avaliación ambiental da Xunta, dixéronos a varias que non hai de plantexalas, non hai de aprobalas, ou cuestionando a existencia de determinados núcleos que defendemos no plan xeral e que a propia Xunta dubida da súa existencia. Núcleos que nos parecen a nós que existen, pero agora con esa definición de núcleo tradicional ou núcleo de expansión, cuestionan que existan. E estamos falando de sitios como pode ser Tronco, ou o Regueiro, ou a Burata, que temos que defendelos nós no plan que existen para darlle tamén medre a eses núcleos. Ou algunha outra proposta no urbano que facíamos que nos veu de caída pola propia Xunta. Entón, cada vez que entra unha lei nova, entra unha restricción nova. Entra unha restricción nova, porque como explicar que medra unha poboación que baixa en habitantes? E xa non falo só de Rianxo, falo de país. Como se justifican plans xerais para milleiros de vivendas por todos os concellos do país, cando Galiza está metida nunha das máis grandes burbullas de perda de habitantes? Como se justifica? Pola especulación, porque a xente compra 2, 3, 5 vivendas? Pois iso está moi medido e non nos están deixando facer. Eu non enganei a ninguén en ningún dos plenos que levamos celebrado. Cando me preguntaban cando ia entrar, sempre aludía a falta dos informes xurídicos do propio Concello. Esa porta abriuse o mes de marzo. Esa porta abriuse no mes de marzo. E esgoteina no que puiden. Se pudera tela hai un mes, tiña. Co que de electoral, absolutamente nada. Electoral sería deixalo morrer e evitar liortas, evitar enfados e ala, que tire pa diante. Pero por responsabilidade se trae. Como tamén no período anterior, cando foi a aprobación provisional, fixémolo en vísperas das eleccións, para gañar votos, para presentar un plan que tiña 1.300 persoas que estaban que lles desagradaba o plan. Que electoral hai niso? O que hai é responsabilidade de que unha ferramenta se faga. E eu teño responsabilidade neste momento de traela e aprobala, para que inmediatamente despois poida ser modificada. Estamos ya forrando moitísimo traballo, varios meses ou varios anos de traballo a seguinte corporación, con esta aprobación, porque non sabemos canto tempo vai tardar na Xunta aínda en vir de volta. E se ven, estupendo, porque estará preparada para ser modificada automáticamente e desenvolver o que hai aí. Desenvolver eses plans parciais que aludín antes, desenvolver eses planes especiais, esas bolsas que tamén hai. Por certo, hai moitas alegacións que tamén deses lugares que están aprobados, pero sobre todo tamén para outra cousa, que é para todas as parcelas as que se lle dá posibilidade de medrar, para que tamén inicien o seu camiño. O sea, por un lado, é doble que estas continúen a súa andaina, pero que tamén as cousas que estean equivocadas, as cousas que necesiten do seu traballo de modificación, que tamén podan vir. E será moitísimo máis doado do que había antes, que, como dixen, non había nin planos que puderan trazar por onde empezaba ou onde acababa unha finca. Iso ímolo ter, por vez primeira. Por vez primeira desde o ano 1985. Entón é absolutamente importante que isto vai adiante. E xa digo, con ánimo de reforma, con ánimo de cambio, con ánimo de que se poida modificar as cousas. Xa será outra corporación, pero vai non ter máis doado porque vai ter unhas ferramentas que van sinalar os sitios onde hai elementos patrimoniais, que vai sinalar por onde hai elementos de auga, que neste momento son definitivos. Falamos antes do plan do litoral, que mide hasta o regato. Ás veces hasta se equivoca cos regatos, pero está aí. Hai un plan do litoral da Xunta que marca decisivamente moitas das alegacións que tivemos que rexeitar. E é por un plan do litoral, é por unha fonte, é por un regato, é por un pequeno curso de auga que estableceu a Xunta e que non queríamos, claro que non queríamos, que nós tamén alegamos como Concello contra o plan de ordenación do litoral, que fala do litoral pero se mete hasta Burés. Xa me dirás, que litoral hai en Burés? Pois hasta ali se metía, por todas as cauces dos ríos, por todas as canles, algún que non leva nin auga no verán, pero prohibiron construir a beira delas. E hai alegacións que pedindo construir ali, por culpa desa lei do litoral da Xunta, non se poden admitir.
a opción era decir, bueno, pois non lle facemos caso, lle dicimos que sí, pero nos ia pasar como nos ven de pasar co documento de avaliación ambiental, que varias propostas urbanas de Rianxo nos veñen rexeitadas e sáquenas de aí, porque senón non lle aprobo. E iso vai pasar en urbanismo. Este é o mesmo plan do 2014 mellorado con 861 propostas. Por lo tanto, de transparencia é ese o plan. Eleva pendurado na rede e puderon manexar as fotocopias do que era o plan desde o ano 2014. Sustancialmente é ese, con 861 melloras. Esas 861 ímola ver. E as outras que non se puderon aprobar, xa digo, non por apetencia do equipo redactor, perdón, do goberno, senón porque estaba imposibilitado legalmente de facelo, e non quixemos tampouco meter alegacións que puderan, de alguna maneira, ir contra o contido do plan, ou que romperan o que xa foi no seu día obxecto dunha aprobación inicial por parte da Xunta. Porque este plan xa ten unha aprobación inicial da Xunta. Este plan xa ten unha avaliación ambiental. Xa ven con unha parte do camiño andado. E fíxose porque había responsabilidade e había confianza do equipo redactor e do texto que presentou o Concello de Rianxo. E iso fixo que provisionalmente nos deran adiante con iso. Daquela, creo que a nosa misión, e estou partícipe cos voceiros que van a apoiar esta proposta, que estamos diante dunha proposta realista, pero a vez ilusionante, e que exprime ao máximo o que puderon ser as alegacións para incluílas dentro deste plan, e que formaran parte dele e que o melloraran. Pero a base é o mesmo plan do 2014 mellorado. E eu creo que vai cos tempos, porque falaba unha das voceiras de que hai unha demanda do rural. O rural vese aumentado. Non só o rural, como din antes as cifras, sino incluso o urbano. Pero o rural ten para dar e tomar edificacións. Ten 1.500, casi, 1.457 vivendas. Casi 300 máis das que había na proposta inicial. Por iso, non había COVID no 2014, nin houve COVID con posterioridade, pero sí que había unha sensibilidade de medrar, de facer medrar a vila de Rianxo e o seu núcleo, pero tamén facer medrar os dous núcleos rurais, que son o de Asados e Taragoña, que xa estaban así como núcleos urbanos nas normas subsidiarias do 85, e en xeral de darlle ao rural tamén unha ampliación importante con estas 1.457 vivendas. Por lo tanto, traemos para que siga o seu camiño, esperamos o voto da maioría para que poida seguir o seu camiño, conscientes de que, efectivamente, remítome, que nada é para sempre, nada cambia, ou todo pode cambiar, se así o desexan os futuros, non sei se chamarlle legisladores, ou as persoas que teñan o seguinte mandato, que poden e teñen ao seu alcance traballar desde o minuto 1 na modificación, pero que terá moito máis doada o seu traballo grazas a ferramentas que son as que acabamos de poñerlle en riba da mesa. E así debe ser. Así que, pola miña parte, máis nada, vou someter a votación do Pleno a proposta con todo aquilo que mencionei antes, aqueles puntos de aprobación. Entón, votos en contra, votos a favor. A favor 10, en contra 4, de maioría absoluta, por lo tanto queda aprobado. De acordo.